Bueno, si por algo se ten caracterizado a política sanitaria do Partido Popular é por actuar para garantir que a sanidade pública, na vez de ser un dereito da cidadanía, se convirta en negocio para empresas privadas, non? E en esa dirección ten actuado nestes últimos 16 anos. Hai un mes, miles de vigueses, de viguesas, de persoas de toda a área sanitaria saliron ás rúas de Vigo exixindo unha reconstrucción da área sanitaria. Unha reconstrucción que significara que toda a poboación da área tuvera asistencia sanitaria hospitalaria nun centro público e solventar todos os déficits que fixo o Partido Popular para que o Álvaro Cunqueiro non fora ao hospital que dera resposta a todas esas necesidades. E vemos que, lonxe de tomar nota, o que está facendo é seguir na mesma dirección. E que estamos diante do Hospital Rivera Povisa, o mellor hospital e maior concerto existente no Estado español de prestación pública nun hospital privado, que tiña que ter renovado ese concerto como moi tarde en agosto do ano pasado, xa con unha prórroga de 2 anos, e lonxe de que isto se teña realizado, vemos que estamos en febreiro do ano 2025, estamos con unha inaceptável prórroga luns a luns, cada luns unha nova prórroga. O que ven a demostrar é que son os donos deste hospital privado, que temos que lembrar que é unha multinacional en este momento, Vivalto Santé, con sede en Luxemburgo, en Francia, a que toma as decisións e a que pon as condicións, non? Estamos vendo, polo que sabemos, porque non é público aínda, ese novo contrato pasa de un concerto singular con Povisa a un contrato por servizo singular, tamén por Povisa, ou con Povisa, que aumenta a cantidade dese concerto sin que se justifique en que, é que evidentemente o que levamos visto en todas as actualizacións é que ese aumento de recursos públicos non están servindo nin para unha mellor calidade asistencial, nin para unhas mellores condicións laborais dos traballadores e traballadoras, nin para que existan mellores ratios, non? Máxima preocupación. E, polo tanto, presentamos iniciativas no Parlamento Galego solicitando que de inmediato se informe que se está negociando. Realmente que de inmediato se informe en que vai consistir ese contrato de servizos, porque todo indica que o que vai a aumento da conta dos resultados de Povisa. Queremos que se nos informe, queremos que ese aumento da cantidade de recursos públicos que van para este hospital privado se homoxenice a calidade asistencial como mínimo cos Sergas, a calidade asistencial e, polo tanto, tamén as condicións laborais dos traballadores e traballadoras, as ratios de traballador por doente, é imprescindible que eso sexa así, e tamén exiximos que todo indica, pola información, insisto, que temos, que este novo contrato de servizos vai ser por 2 anos e que de inmediato o Partido Popular na Xunta de Galiza se poña as pilas e actúe para que o conxunto da poboación da área sanitaria de Vigo, que estamos falando de alrededor de 500.000, de máis de 500.000 persoas, teñan dereito a asistencia sanitaria nun recurso público, nun hospital público, sexa absorbendo Povisa ou sendo creando as infraestructuras necesarias para que sexa en infraestructuras públicas. O que non pode ser é, como di moi ben o voceiro do BNG no Concello de Vigo, que haxa 2 velocidades en esa asistencia sanitaria e que vemos que cada paso que dá o Partido Popular é para mellorar a conta de resultados e non para mellorar a calidade asistencial. Non sabemos se o vindeiro luns, que parece que era a última prórroga, se vai a pechar. Antes deste luns 17 o conselleiro dixo que non contemplaba ningunha opción que non fora que presentaran oferta Povisa. Ahora din que o 24 é a data límite. En teoría o que acordaron no Consello da Xunta é que entrara en vigor ese novo contrato o 1 de abril, pero o que estamos vendo é que quen decide como, cando, con que cantidades e en que condicións é exclusivamente unha multinacional que non ten por obxectivo dar unha boa calidade asistencial á área sanitaria de Vigo, sino que ten como único obxectivo o negocio e a súa conta de resultados, que o veñen demostrando e que evidentemente iso é así. Fronte a eso, un Partido Popular cómplice,
e, evidentemente, nós conxuntamente coa veciñanza, conxuntamente co cadro de persoal, imos a denunciar, estamos denunciando esa situación e a exixir a responsabilidade que non está tendo o Partido Popular na Xunta de Galiza.